Ben, bos días a todos e a todas. Acompaño hoxe o sociólogo a Xosé Gabriel Vázquez, o coordinador deste proxecto impulsado por Economía Digital Galicia. Vamos darvos a coñecer os resultados desta terceira edición do Atlas Urbano da Sostibilidade de Galicia. É un documento que posteriormente poderán descargar xa na web de Economía Digital. Está, como dixo o meu jefe, Julián Rodríguez, patrocinado polas Deputacións da Coruña e de Lugo, ademais de por Sogama, por Espina, do Grupo Valtalia, Reganosa, Viacua e Iberdrola. Para darvos unhas breves pinceladas, como decía, é a terceira edición deste Atlas, no que se busca facer unha análise comparativa da realidade da Galicia contemporánea e da Galicia urbana. Para iso era necesario, neste momento, non analizar somente esas 7 grandes cidades de Galicia, senón que tamén era necesario facer unha análise das súas áreas, unhas áreas que van máis alá da concepción das comarcas ou das áreas metropolitanas. Analízanse unha serie de indicadores que son claves non só porque así o determina Europa, senón porque están no debate e no diálogo social e político nestes momentos. Son indicadores que logo nos vai comentar agora mesmo Gabriel, pero como son pois a demografía ou a vivenda e o acceso á mesma, a mobilidade e o transporte, a sostibilidade ambiental, as emisións, a economía e o emprego das cidades e das súas áreas, a innovación e a creación de empresas innovadoras e tecnolóxicas, o I+D, e tamén o turismo. Bueno, Gabriel, en principio, o que te pediría é unha foto fixa dos resultados acadados nesta terceira edición do Atlas. Moi ben, moitas gracias. Gracias a todos. Pois esta primeira diapositiva contemplamos os resultados, o ranking por cidades, despois vamos a ver as áreas que definiu Cecubo en función destes indicadores, pero nas cidades, o núcleo, digamos, forte destas áreas, pois demostran este ranking en función dos indicadores que medimos nesta ocasión. A mellor cidade levaba o 100, a peor cidade levaba o 0, o resto proporcionalmente, extraíxemos as medias. Quero chamar a atención porque, por exemplo, o ano pasado salía Pontevedra, cos ODS salía Pontevedra en primeiro lugar, pero fixadevos, ao introducir, por exemplo, o turismo ou ao introducir a innovación, Santiago, polo tema das patentes, por exemplo, notase bastante o tema da innovación, saliu este ranking onde a Coruña e Vigo repiten, por así decirlo, eses postos, pero Pontevedra, por exemplo, que no ano pasado, cos ODS, que figuraba en primeiro lugar, pois pasa en esta ocasión. Vamos ampliando indicadores, como vedes, vamos midindo outras cousas, e entón, pois, claro, o tema, por exemplo, do turismo, o tema da innovación, o pulo económico, pois aquí esta é outra radiografía, outra foto fixa das cidades, tedes aí con respecto pois ese liderado de Santiago, a Coruña co seu dinamismo xunto con Vigo, Lugo sigue conservando esa calidade ambiental, ainda que tamén, como vamos a ver, todos teñen as súas cuestións sobre todo relacionados coa mobilidade e co CO2, pero a calidade tamén de vida, a ciudadanía que destacaba o ano pasado, esa urbe dedicada á ciudadanía, pois este ano son outros indicadores. Ferrol, vamos a ver aí como resiste coas súas rendas, non? E Ourense tamén ca potencialización, como vamos a ver, por exemplo, co tema do AVE, no tema do transporte. Como lles dicía, nesta edición tamén estamos analizando os indicadores das áreas urbanas, desas metrópoles arredor das cidades. Gabriel, unha cousa que nos chamaba a atención, as que xa hemos podido ler os resultados do Atlas, é que en contra do que históricamente pensamos, é certo que os resultados que arroxa o estudo o que nos di é que cada vez é menor ou se vai difuminando máis
polo menos en términos económicos, esas diferencias entre o rural e o urbano, porque precisamente nos ámbitos máis rurais xa hai dinámicas urbanas. Exactamente, como decía Julián, este foi un acerto incluir, porque, como todos sabemos, é difícil, ou é común, mellor dito, que unha persoa pode traballar en un sitio, alimentase en outro, fai o ocio en outro municipio, é dicir, o concepto de urbe é expandido, como sale nestes resultados. Ese foi un acerto, Julián encargounos esa conceptualización de ir máis alá, porque esas interaccións, que foi o que se mediu en este atlas, foi o que se mediu esas interaccións, e, como tamén di Julián, non son as definicións administrativas, non son as comarcas, nin incluso as áreas que define o IGE, senón as que nos saliu, o equipo de CQV, esas interaccións, esas intercomunicacións, eses fluxos, tanto económicos como de mobilidade, deron lugar a estas áreas que conformamos en este atlas, que son propias deste atlas. Un área de Vigo que podemos decir que está entre o ocio e o negocio, no sentido de que Vigo ten ese pulo económico, pero tamén ten entidades como Nigrán ou como Cangas con residenciais que absorben tamén todo o tema da costa, etcétera, etcétera. Temos unha área bueno, primeiro hai os municipios, Redondela, Mos, Nigrán, O Porriño, Cangas. No caso de Coruña, constituído por esa área, o que nos sale son Orteixo, Oleiros, Cambre, Culleredo, unha mistura, unha mezcla, un mix, porque Coruña conserva o de servicios, pero despois Arteixo o tema industrial, Oleiros tamén o tema residencial, Culleredo a suburbanización, a cidade dormitorio, por así decirlo, Santiago, indudablemente, con Ames, Ourense e Teo, está claro que a súa condición institucional ten moito peso, a universidade, a xunta, a capitalidade, o Xacobeo, é un nodo territorial, e iso tamén, pero aí, indudablemente, todas estas cidades, que quizá é a área que máis en ese sentido se comporta como o resto das áreas ou das restos de metrópolis no resto de España, como, por exemplo, Madrid ou Barcelona, no sentido de fagotizar, de absorber, por exemplo, Bertamiráns, o que é Milladoiro. Este sería, en ese sentido, que dá como la capitalidade de que se comporta, porque o resto temos unha urbanidade propia, non? Como vou a dicir ao final. Despois, temos tamén a área de Pontevedra, con Sotomayor, Marín, Pollo. A área de Pontevedra, a mí me gustaría decir, poñer un símil, non? Porque é como unha Catalina, ou dúas Catalinas, porque Marín tamén é moi importante, e cos piñóns, pero que falta esa cadea para unir e dar ese pulo a un área, esa vertebración que, por certo, fai falta en todos eses lugares, pero está en un lugar intermedio, está con bon camiño no sentido de, como vimos o ano pasado, dos ODS, do cumprimento dos objetivos dos ODS, pero falta, como en moitos lugares destas áreas, esa vertebración no transporte, metropolitano, etcétera, etcétera, que é importante acadar, non? No caso de Ferrol, con Narón, Fene, Leda e Mugardos, tamén é un caso típico, ou sea, atípico, no sentido de que é o resto das áreas, o resto dos municipios, perdón, os concellos, os que van crecendo máis que a propia capitalidade, non? En ese sentido, Ferrol, por eso decía antes, un pouco desa renta, vive un pouco dese pasado, non ten ese pulo industrial ou empresarial como en outras áreas. Por exemplo, pues claro, os casos de Narón, Uneda, pues aí se nota máis ese pulo. Entón, en ese sentido, tamén é un tanto diferente, non? Porque é outra característica, heteroxeneidade con unha diferenciación con respecto ao resto das áreas urbanas de España ou de Europa, non? A singularidade, por así decirlo. No caso de Ourense, esa é a combinación, é unha triangulación. Vedes que en este caso hai menos municipios na nosa delimitación, xunto con Lugo, que tamén son simplemente dous municipios os que vemos esa interconexión, esa interrelación en as variables. No caso de Ourense, claro, ten unha potencialidade no sentido de que
San Cibrao das Viñas, todo eso, aí estado o polígono, a actividade, Barbadás, pois supón esa, tamén o aloxamento, un pouco o desfogo ou a suburbanización de Ourense. Entón, aí triangula algo mellor, ten moita potencialidade, como vamos a ver en algúns aspectos, como, por exemplo, no turismo, gracias ao tema do AVE no transporte. E o Lugo, por último, unha área conformada por o Corgo e Outeiro de Rei, que titulamos un pouco a illa, o sea, porque é o municipio, é o tema da extensión municipal que ten, dos municipios máis grandes de Galicia e de España. En cuanto a área, tamén o Corgo e Outeiro de Rei tamén son amplios en espacio, e todo eso conforma que Lugo, quizá a súa muralla tamén influya un pouco, pues ese poder, ese monolítico moito basado nos servicios, pero menos interrelacións cos seus concellos limítrofes, pola distancia, polo tal. Entón, Lugo, en ese sentido, é máis monolítica que o resto das áreas que atopamos, que analizamos no noso. Imos comezar xa brevemente a indicarlles os resultados polos indicadores que fomos analizando dentro das áreas. Efectivamente, ao longo de todos estes anos, destas 3 edicións, houbo cousas que foron cambiando, moitas afortunadamente mellorando. É certo que en demografía as cousas varían pouco por agora en Galicia, porque seguimos tendo unha demografía envellecida, incluso inda que hai determinados núcleos urbanos que van atraendo máis emigración, pero os datos non cambian moito. Non, de feito, isto xa, o ano pasado, xa tocamos un pouco a rebato neste apartado de demografía, en esta ocasión metendo os saldos vegetativos, metendo o tema da emigración e tal, volve a ser un problema o envellecemento. De feito, a previsión do IGE para o 2028 xa supón que todas nestas áreas, sobre todo nas cidades, decrece a población. Neste caso, hai algunha que non decrece polo efecto da migración, pero o saldo vegetativo en todas as áreas analizadas, o saldo vegetativo, é dicir, mortes, menos nacementos, perdón, menos defuncións, é negativo en todas as cuestións. Entón, pois, como se suele decir, o palleiro sin palla non se fai, o pan sin fariña non se fai. Se non hai xente, entón, pois, que vamos a... É un problema que estamos atopando. Hai, no análise das áreas, pois, claro, unhas as libran mellor, pois, a poder de atracción que teñen de cara á migración, como pode ser a Coruña, como pode ser Vigo, pero outras, por exemplo, como vamos a ver despois no apartado económico, na zona, sobre todo interior, que resisten, nunca mellor dito, o da fortaleza esa da muralla de Lucense, porque aí están resistindo e é un problema que se está enquistando, moi acuciante, non? O sea, que se pode... Bueno, aquí medimos a idade media, medimos as tasas de envellecemento e todas esas cuestións e dan ese resultado de alarma, non? Dentro da vivenda tamén é certo que, bueno, xa o saben, agora mesmo o CIS cataloga a vivenda como a principal preocupación da cidadanía. Aquí o que vemos máis ou menos nos resultados do Atlas é que na Galicia urbana hai casi como dúas vertentes, non? Uns puntos nos que efectivamente hai gran presión para encontrar vivenda e outros puntos nos que o problema tamén está nun parque moi envellecido. Sí, o do parque envellecido é xeral. En todas as áreas analizadas, máis do 84% das vivendas teñen máis de 20 anos, o cal, claro, desde o punto de vista da efectividade enerxética, etc., pois supón tamén unha chamada, un punto de tensión que se empeza a notar en canto a prezo de vivenda, a prezo de aluguer, se nota sobre todo en Coruña e Vigo. Mais aínda, como vamos a ver no apartado de turismo, ahora cos pisos, as vivendas dedicadas a turismo, non? Entón, eso está tensionando. E claro, se xuntamos o apartado anterior, demografía, o da fariña de pan, a palla do palleiro, se non temos palla no palleiro, e encima, donde se vive,
se está poñendo difícil, pois son dúas dimensións que están tensionando moito o posible desenvolvemento das cidades, das súas áreas. Daí tamén veñe un pouco ese espallamento que hai hacia outra, por exemplo, Santiago, como por exemplo Coruña, como por exemplo en Vigo, etc., hacia outros mercados máis asequibles, pero claro, isto tensiona, non favorece a urbanidade, senón que tensiona e dificulta a urbanidade se xuntamos precisamente ca demografía, pois estamos facendo un pan con queixo, que se suele decir, non? Pero vamos, a mobilidade é un dos grandes desafíos históricos nunha concepción dunha Galicia con gran dispersión poboacional, inda que estamos vendo que se vai xuntando máis cos anos e cas décadas alrededor das áreas. É certo que, inda que vemos notables avances na mobilidade e no uso dos transportes públicos e colectivos, segue sendo apabullante o uso do vehículo privado todavía nas áreas urbanas. Sí, ese é o gran hándicap. Galicia, en xeral, nas áreas analizadas, ten unha estrutura de comunicacións aceitada, con unhas superficies incluso comparables a nivel europeo, pero despois o articulamento, e aquí o tema das mancomunidades, o tema das metrópolis, o tema, sobre todo, no transporte público, vou facer referencia tamén no tema do AVE, que tamén se nota moitísimo en Coruña, en Vigo, en Santiago se nota moitísimo, e entón, eso, por un lado, se ve claramente que cando se vertebra, pois, como pasou, por exemplo, tamén en Pontevedra, cando veíamos, cando se fan zonas peronil, pois o CO2 dos automóviles, etc., baixa. Pero, sin embargo, seguimos en niveis altos cando vamos a ver na seguinte diapositiva da sostenibilidade de emisións de CO2, precisamente por uso do automóvil. Se require moito, se usa moito o automóvil, e entón o transporte urbano aínda non termina de arrancar. Eso sí, repito que o tema de AVE, todo eso está dando, hai moitas, hai que ter en conta tamén aos tres aeroportos, xusto coincide Coruña, Santiago e Vigo cos tres aeroportos con vos conexións con el tema de AVE, e iso en alguna medida está mellorando, pero si ese abuso, ese uso, esa predominancia do uso do automóvil de particular, pois é a característica que nos está perxudicando, sobre todo, como vamos a ver a continuación, no tema da sostenibilidade. Quero aclarar o tema do uso do transporte público por xénero, porque tamén é outra característica en todas as áreas analizadas, son as mulleres, pero por riba, cerca, por así decirlo, un 60% dos usuarios de transporte público en todas nosas áreas son mulleres, o que tamén implica pois unhas características, varias paradas, varias conexións, en función de súa actividade. O que quero dicir con eso que a perspectiva de xénero tamén de cara a ese enfoque, primeiro, fomentalo, articulalo, pero tamén ter en conta que son moito máis mulleres que homes os que utilizan o transporte público. E como lles dicíamos, todos os indicadores que se analizan no Atlas están realmente interconectados. A mobilidade e tamén se analiza a sostenibilidade ambiental, as emisións á atmósfera. Neste caso estamos inmersas nun período de descarbonización, pero efectivamente todavía se nota grandes diferencias nas concentracións, nas maiores concentracións urbanas e, por suposto, tamén nas áreas que son tradicionalmente máis industriais en Galicia. Lóxicamente, pero aquí, se me permitides outra alegoría, outro símile, o da medio vaso cheo, medio vaso valeiro, non? Porque non é que estemos mal, estamos bastante ben, temos un aire limpo, por así decirlo, pero tampouco acadamos os estándares considerados óptimos ou deseables tanto pola Unión Europea como a propia ONU nos ODS. Que pasa? Pois o que vos decía antes con respecto á mobilidade.
o uso do automóbil, pois incrementa, sobre todo no tema do CO2, en isto das partículas menores de 2,5 micras, o dióxido de nitróxeno, o dióxido de azufre, pois máis ou menos, claro, aí é onde se nota o que dicía Cris sobre nas zonas industriais, vemos aí, por exemplo, en Ourense o dióxido de nitróxeno, ou en Vigo tamén o dióxido de nitróxeno, pois por esa actividade industrial que conleva a actividade industrial. Outra cousa é, por exemplo, en resto das áreas, como por exemplo Lugo, que xa no primeiro atlas destacou por zonas verdes, a amplitude, calidade da auga, etc., etc., pero, claro, o CO2, o que desprenden, sobre todo, os vehículos e que é unha cidade de servicios, e iso lle pasa a Coruña como cidade de servicios, iso lle pasa en todas as localidades. Pontevedra, como sabíamos, como saliu no segundo atlas, pois foi a que foi atallando. Santiago tamén está meténdolle aí a man nese sentido, pero, bueno, o que dicía, medio vaso baleiro, medio vaso cheo. Temos que seguir esforzándonos neste sentido para mellorar. E, ollo, sin esquecer o tema dos efectos do cambio climático, tanto incendios, sobre todo en Lugo, na área de Lugo, e inundacións, sobre todo na zona de Ourense, ollo, porque non nos podemos despistar, que despois, por desgracia, sabemos como se gastan as consecuencias que ten estas cuestións. Analizamos tamén as estruturas económicas e o emprego. Non sei se aquí esa Galiza de dúas velocidades da que sempre falamos notase ou é moito máis fácil de advertir neste apartado con estes datos. Sí, totalmente. Aquí é onde, dentro da singularidade, dentro de unha Galicia propia, como a urbanidade propia, que me vou a concluir, aquí é onde se notan as diferencias das dúas Galicias, claramente o eixo atlántico, ou sobre todo Coruña, Vigo e Santiago, pois conforman o pulo, en ese sentido, os que tiran do carro, por así dicirlo, de unha forma alegórica tamén. Pontevedra no medio, en cambio, despois quedanse descolgadas claramente, nese sentido, pois Ferrol, Lugo e Ourense. Bueno, aí apunta tamén ten boas cuestións que podan sumarse ao carro, non? Pero o que está claro é que esas dúas, tanto en tasada, en industrialización, número de empresas, etcétera, etcétera, todo apunta a esa diferencia. Si ben, tamén, en ese sentido, hai que ter en conta que aínda, con respecto a Europa, por exemplo, en población activa e población ocupada, pois non alcanzamos os niveis europeos. En paro, en cambio, estamos por riba dos niveis europeos. Ou, por exemplo, tamén todo o tema do PIB, hai que ter en conta, como pon aí no segundo punto, que justamente aí reflexa as dúas velocidades, como se triplica, incluso cuatriplica a diferencia do PIB, por exemplo, Lugo-Ourense ou de Ferrol e Pontevedra con respecto a Vigo-Coruña, non? Entón, aí creo que os números cantan, non? Como se suele dicir. Tamén é moi importante analizar ese gran nicho que ten agora mesmo Galicia como xerador de empresas innovadoras e tecnolóxicas que, ademais, teñen esa característica de que é un emprego máis especializado e que, por tanto, ten unha maior remuneración. Estamos todavía en un estado incipiente. Chamame a atención, por exemplo, a diferenciación con respecto a Vigo, con respecto ás outras áreas. Sí, bueno, aquí repítese un pouco tamén consecuencia do que veíamos antes respecto á economía. Isto tamén é economía, é unha economía que quiso tamén aquí o director Julián analizar en concreto en esta ocasión, e sale tamén outra vez ese triángulo Coruña, Santiago, Vigo, claramente. Si ben, vou a falar tamén do caso de Lugo, un caso curioso, porque vedes que, por exemplo, Lugo, el número de empresas de emprego tech supera a Coruña, non? Aí hai unha explicación, a vivín en directo, pola creación de viveiro de empresas e, sobre todo, un dato moi curioso, o 55% das emprendedoras son mulleres.
en ningún outro lado se dá este dato, non? Pero, exceptuando, coa excepción de Lugo, volves a producir, volves a dar o tema de ese eixo conformado por A Coruña, Santiago e Vigo. Antes fixen referencia no caso de Santiago ás patentes, etcétera, etcétera, pero no caso de Vigo, que tú comentabas, Cris, está claro que a zona franca, o porto, as industrias, a empresa, está indudablemente aí tirando dese carro importante que xa sabemos como con todo isto da IA e non sei quanto, a tecnoloxía é unha punta de lanza e non podemos perder o tren tampouco. O último dos indicadores que se analizan neste atlas, o turismo. Como lles dicíamos antes, analizamos o turismo non só polo seu impacto como xerador económico, senón tamén pois o debate social que xurdiu nestes anos, por exemplo, con respecto á ocupación de vivenda. É curioso, vostedes o verán logo se descargan o atlas, que hai moitos datos o analizar non só as cidades, senón as áreas, que son curiosas porque o mellor non é o que pensábamos, non? Podíamos pensar que a zona de Galicia que atraía máis turismo estranxeiro e o mellor que tiña unha maior concentración de vivendas turísticas podía ser Santiago pola atracción do Camiño, pero curiosamente, se analizamos como área estes datos, sae de novo a área de Vigo, neste caso pola cercanía, o falar de turista, de visitante estranxeiro, porque estamos falando de Portugal. Claro, sí. Hai que aclarar que aquí está, por exemplo, o turismo estranxeiro, no Atlas tedes os datos tamén do turismo nacional, el local, aí, por exemplo, claro, Santiago, pois, acada máis mellores resultados, tamén Lugo, tamén Ourense, en ese sentido. Pero, o que ti dis, aquí volvemos un pouco ao do tensionamiento, é dicir, a vivenda, por exemplo, en Vigo, xa se empeza a ter peso o tema das vivendas dedicadas ao turismo, que se xunta co tema da escasez, da carestía para a vivenda do que traballa, do que vive ali, e na Coruña tamén empeza a notarse tamén o tema, e en Santiago tamén empeza a notarse o tema das vivendas de turismo. Entón, ollo, aínda non é preocupante, aínda non supón unha tensión como, por exemplo, pode ser a da vivenda, certo, pero, por exemplo, en todas as áreas analizadas, a pernotación non pasa ninguna de 3 días, a pernotación media. Claro, é un turismo de paso, é un turismo que quizá, en vez de ir hacia a masificación, en vez de ir hacia ese aquí te pillo, aquí te mato, pois un turismo máis aceitado, máis con outras. Por exemplo, Ourense ten unha potencialidade tremenda co tema das termas e a súa nova comunicación. É dicir, e aí, como tú ben dis, Cris, fixadevos nos datos de Ourense e de Vigo como destaca o porcentaxe, e iso a fronteira con Portugal está clara. É dicir, a relación, esa relación sale en estes datos que, bueno, pois, é un sector máis, é un sector económico máis, ben dirixido, pois, en vez de causar problemas, pode aportar moito a nosa economía. Bueno, e agora xa para rematar esta exposición, Xosé Gabriel Vázquez explícanos as conclusións, os retos e os desafíos que temos por diante. Pois, gracias, Cris. Eu diría que temos unha urbanidade propia. Isto nin é bo, o sea, isto non é por hacernos máis autóctonos, senón é como todo. Tamén temos un territorio propio, temos unha cultura propia, temos unha gastronomía propia, e resulta, creo que é a aportación deste atlas, corroborar, sí, podemos, como me dicían a mí nas enquisas, ese resultado, sí, sacas o dedo, podíamos supoñer que tamén temos unha urbanidade propia, pero aquí o demostramos, sale unha urbanidade propia porque é unha urbanidade extensa. En vez de concentrarse nas metrópolis, como, por exemplo, pode ser Madrid, Barcelona, Hospitalet xa forman parte de Barcelona, Majadahonda, Aravaca, Pozuelo, forman parte de Barcelona, Bilbao, Portugal, aquí esa urbanidade expandida que é moi similar á nosa expansión aos concellos,
ayuntamiento viene de ayuntar, de ajuntar, non? Mentras que Galicia, con todas as entidades de poboación que temos, é justamente esa dispersión. Ese tamén se dá na urbanidade. Policéntrico, é dicir, non hai unha metrópoli que absorba, senón que se distribuye, se compensa moi ben en este sentido, non? Tamén eso dilúe, ao expandirse, dilúe esa dicotomía, por así decirlo, que existía un pouco pexorativa en algunos casos entre rural e urbano. Non? Eso cada vez está máis difuminado porque os estilos de vida son moi similares ao que dicía antes. Hoxe en día unha persona que traballa en un sitio pero vive en outro, consume en outro, os estilos de vida son moi similares. Non? Eso en canto ás conclusións principais. Repito, urbanidade propia, como o noso territorio, a nosa gastronomía, eso se pode potenciar. Ten resiliente, porque hai capacidade, por exemplo, en Ourense, xa vimos no caso de Pontevedra, Santiago tamén, cando se presentan retos, se poñen solucións. Coruña no carril bici tamén destacando, etc. O sea que se pode, non? É unha urbanidade resiliente. O que pasa, paso xa aos desafíos, que hai que articular eso, falta... Antes poñía o exemplo da analoxía da cadea da bicicleta, non? As catalinas. Bueno, pois a cadea está en este momento no eixo atlántico, a Coruña, Santiago e Vigo, pero falta engarzar o resto de cidades e dentro de cada área o mesmo, o que dicía de Pontevedra, esa Catalina ou esas dúas Catalinas enganchar co resto dos piños. Entón, eso como son as mancomunidades de transporte, etc. Isto está pidindo, xa o ano pasado salía, se está pidindo a gritos esa interrelación. Fixadevos que son distintas, son áreas distintas, o sea, é unha urbanidade heteroxénea. Non podemos falar de urbanidade homoxénea. De cada casa un paisán, no que decían en algunhas súas especificidades, pero son complementarias e aí está a potencialidade. E depois, como xa para rematar, claro, o que falábamos, o envellecemento, volvo a decir, quizá o mal exemplo do palleiro, non? Sin palla non se fai, e sin poboación non podemos falar de cidades, e isto, repito, xa non é só o que sale nos nosos atlas, sino que tamén as previsións do IGE están tocando a rebato en ese sentido. O que falábamos de acceso á vivenda é un desafío, ou a alta dependencia do coche que comentábamos. Aquí, en canto á desigualdade, quero tamén falar do índice Gini. O índice Gini, mide a desigualdade económica e tamén, claro, o índice Gini, canto máis baixo o índice de Gini, pois menos pobreza, máis igualdade, máis desenvolvemento económico, máis sostenibilidade, etc. Estamos aínda por riba do índice Gini da media europea. En ese sentido, as zonas, eses pulos, os que falábamos das dúas, desa brecha económica, hai que tamén un tema, un desafío importante. Sin olvidar os riscos climáticos e o tema de que comentamos, si a nivel económico se produce esa brecha, na innovación tamén. Bueno, pois ata aquí xa ven que a Galicia urbana é tan diversa como a propia cidadanía. Espero que lles quedara claro, pero poden descargalo. Supoño que xa hoxe na web de Economía Digital, e agora dou paso...